arrancou a semana no lugar do Vilar e conducindo un chimpín e sendo voluntariosos, resultaba máis evidente que os xemelgos de Galdo farían estreita amizade co membro máis novo do equipo de reformas. Estes nenos gústame, representan os valores que sempre teño, prudencia e traballo. Porén, o outro mozo de Galicia Bonita non comezou con tan boas sensacións a súa semana en Viveiro. Litos, pero pa onde vas? A pona do outro lado, pona máis longe. Que non ves que os coches veñen por este lado, que non veñen por este lado baixo. Pero desde ali abaixo xa ven. Xa, pero pona deste lado e pona un pouco máis longe, que senón isto co pedazo de tráiler que hai aquí, mamaíña. Quería que puxera ali abaixo de todo na carretera. Poño aquí logo. Litos, pona máis longe, ó. Que tes carretera, pona ali embaixo, pasada a tajea esta que hai aquí, que senón empezaron a traballar hoxe e isto xa é un auténtico descontrol. Pona un pouco máis abaixo. No, pone tú, pones tú. Bueno, Pon onde queiras. Tiña que traer os guantes, pero se na queres poñer tú, poño eu. Que nada que poñer onde tes que poñer no lado correcto, senón é como se na puñeras ou peor. A seguridade na construción non é unha brincadeira. Suso teno ben claro, e os pequenos da casa semella que tamén tiveron un bo mestre. Casco, luvas, botas de seguridade e roupa de batalla. Perfecto. O propietario anticipou que non ia permitir nin a máis mínima situación de risco na súa vivenda e a bofé que pensa cumprilo. Litos, non me fastidies, non me digas que vas deixar aí a formigoneira. Ahora que se foi da maquinaria, poma noutro sitio para ir non me deixes, que además por esta carretera salen coches e hai un cruce peligroso. Acaba de marchar, estaba firmando tu pelo, non me pero deixaste que ni... xa ca señal xa pasou o mismo, e agora tamén ca formigoneira, non... Estás moi estresado, Ao final dixenlle que ia mover, que sí, que non se preocupara, pero deixei na aí Polas estreitas e escarpadas pistas de Galdo, dificilmente se poden alcanzar os 20 km/h. Aínda así, Suso quere ter todo baixo control. Pero a ver, non tedes nada para señalizar aquí. Estamos aquí en plena curva, polo menos señalizar, que non vedes que veñen coches e coches por riba. Polo menos Para un minuto. señalizar, xa, pero non se pode estar así. Chegamos á obra e xa estaba aí Suso todo nervioso. Empezou a ver chegar aí camións e maquinaria. Parece ser que é inspector de seguridade, non sei que hostias. Xa nas tiña todas. Hai que señalizar, veña, que además temos un coche aí esperando. Voume poñer aquí en riba, vale? Vale. Non parece a min que nos vai dar a semana. Nós traballamos con seguridade, mas tiñamos os EPIs e todo, pero temos que andar señalizando todo o que facemos, daquela xa perdemos máis tempo que facemos outra cousa. Tiven que poñer un chaleco laranxa destes que hai de señalización que tiña no garaxe. Bueno, un pouco organizar o tema, porque senón era un auténtico caos, porque formábase ali un embotellamento que non era normal aquelo. Vale, dalle. É verdade que vim bastante nervioso, co tema... Nós estamos acostumados a que veñan todos os camións á vez e, bueno, pues vas amañando, pero él estaba aí modo, non sei. Bueno, só que baixo de madeira e listo. Espera que che miro, espera. Se se pone así agora, nada máis chegar, É verde cando fresco. comenzamos a traballar, que a maquinaria vai infartar. Espera un momento, para. Que está un desastre, porque isto, mamaíña, chegan todos á vez, colasan aquí a carretera inteira, non se pode pasar cos coches, non se pode pasar con nada. Collerá por aquí o coche este, que vos parece? Por aí debería coller. Sí, digo entonces que paso para arriba, vale. Bueno, quedamos aquí controlando, que ven aí un tractor. Cando chegou a Madeira, chegou o camión e xa estaba Suso ali pues, mirando a ver se podía desviar o tráfico, señales, senón... A verdade é que estaba bastante nervioso, non sei. Estamos aquí descargando unha cousa, espera un momentinho, vale. Non ter aquí ninguna señal destas de raqueta, tens que descargar todo aquí no medio da carretera. É que debía entrar un semáforo. Claro, un semáforo ou polo menos unha raqueta para poder descargar con xeito, porque senón... A nos que nos digan o que necesitan, que nos facen menos. Tío. Moi ben, con guantes, casco, zapatos... Cuidado ca tabla, que iso pesa. Eu non sei como vai ser, pero como se xa así toda a semana, calquera o aguanta. Bueno, graciñas, amigo. Hasta a próxima. Mira, que agora non ven aire. Pon o cinto, acórdate. Te lle dixo que puxera o cinturón cando marchara. Ahora sí que temos que desaparecer todos, que non se pode estar mentras que cambien o amianto da surelita. Vai ta modo que é estreito. A prevención é ao departamento probablemente máis esquecido de calquera proxecto. Mais bromas á parte, o amianto é un produto moi perigoso que o equipo de Galicia Bonita coñece e trata coa maior seguridade posible. Noso pai é moi exigente ca seguridade. Eu creo que non lle vai pasar ninguna.
Alex, vouche dar unha mascarilla, mentres que están o do amianto, pero de todas maneiras aquí era mellor que te alejares un pouco, vale? Bueno, pois Aquí non se pode estar mentres que esteñan eles. voume. Pero estas máscaras son sanitarias, non son para isto. E despois, para o colmo, xa chegaron os do amianto, e xa montou aí un espectáculo que, bueno, que había que separarse 1 kilómetro, e mascarillas, non sei que... Anxo, toma, pon a mascarilla, e non te acerques moito mentres que esteñan traballando, vale? Xoan, o mismo. Se meu pai di que eso é perigoso, é que ele sabe diso. Litos! Toma, pon a mascarilla, anda. Mentres os responsáveis do amianto executaban o seu traballo con total seguridade, os operarios de Galicia Bonita camiñaban monte adiante seguindo os pasos de Suso, quen decidiu afastalos máis de 300 metros do vilar. Cando viñeron os do amianto, a verdade aí xa, acabou de tolear totalmente. Cuidado que ven aí unha ciclista. Espera un momentiño, ó. Espera un momento. Hasta xusto viña unha ciclista e parouna, que dixolle que non podía pasar, que estaban ali co amianto, e a ciclista quedou flipando. Bueno, se queres pasar na bicicleta, tens que pasar rápido, pero moi rápido, vale? É un pouco alejada da zona onde está o amianto, vale? De verdade, esta vez máis... Un pouco máis para a izquierda, vale? Sí, pola izquierda. E se podes ir aguantando a respiración un pouco mellor, vale? Vai ta modo, gracias. E pois ainda lle dixo, bueno, mira, se queres pasa rápido, pero non respires. Como vai a modo se dirixates por a rápido? Mira como aguanta a respiración aí xusto, Lonxe das brincadeiras habituais de todo o traballo, o equipo de Galicia Bonita entendeu de bo grado que calquera medida era boa sempre que existira o máis mínimo risco para a saúde. Ahora, xa que non podemos facer nada, podíamos sacar unhas fotos con vos. Pois sí. Pois pilla o móvil, a ver. Suso, sácanos unha foto aquí cos chavales, que son unha nova generación. A ver, poñedevos aí, que isto é o Son os que futuro. nos van relevar aquí no traballo. Os xemelgos de Galdo aproveitaron a ocasión para fotografarse cos seus ídolos, mais en ningún momento lembraron preguntar pola falta dunha figura importante do equipo de Galicia Bonita. Non pasa nada, eles non son os únicos en Viveiro que non dispoñen de toda a información necesaria. E o muro ese cando tirades? O muro. O muro? Están sacando o amianto para sacar o muro, non? No, ao final non se tira porque parece ser que se non tiña que pedir licencia para obra maior ou non sei que historias, e daquela, pois, me lo deixar así. E levei unha sorpresa cando todo o mundo sabía como tiñamos que facer a obra, menos eu, porque non era o que falamos, Rosa máis eu. Home, a Rosa non pouco virá, pero eu, según me dixo, que te ocupabas ti desa parte. Que eu saiba aquí, non había que demoler nada. E ti, Ares, sabías algo? Eu sabía algo tamén, pero pensei que ti tamén sabías. Todos semellaban saber como había de construirse esa futura pérgola, menos o encargado de construir esa pérgola. Por sorte, a seguridade da obra si quedou en mans dun tipo ben informado e bo informador. Rapaces, xa podedes ir, que xa se foron os do amianto, vale? E non habrá que esperar outro pouco no No, mes, non hai que esperar nada, agora xa se pode ir, xa non hai riesgo ningún. Pois nada, veña. E aparte que facedes deitados aquí no medio da carretera, eu? Non entendo, ainda vos han pasado por encima. Instalado xa en Galdo, o equipo de Galicia Bonita, sen Laira, púxose á faena sen a demolición proxectada pero co desarmado dos primeiros elementos deteriorados dos pendellos. Mais os deuses da paciencia semellaban conspirar contra Adrián para que non pudera comezar o seu traballo. Que pasou? Non hai presión, Sus. Non hai presión, non chega con ese? Non. Bueno, Non tes outro grifo. temos que buscar unha alternativa, sí, hai un aí detrás, o que pasa é que hai que desbrozar aquí primeiro para poder acceder a ele. E grifo solo tes ese... Sí, o que é grifo, sí, porque ese é outro tipo de mangueira, pero bueno. Por daquela temos que mirar desbrozar aí aí. para poder chegar a ele. E nada, xa lle dixen que eu pedirlle auga a un veciño ou non sei como imos facer, sin auga non podemos lavar.